As Rías Baixas volverán a ser un referente do mundo do té, nada máis e nada menos que coa celebración da Tea Masters Cup, unha das competicións deste sector con máis relevancia a nivel internacional, e na que participan representantes de 23 países. O que se trata un pouco é de incluir o té. De feito, hai categorías que se dedican a eso, un pouco meter o té dentro da gastronomía, facer maridaxes con comida, etcétera, etcétera. Entón, trátase de que os participantes sexan especialistas e profesionais, pero tamén afeccionados, dende chefs, catadores, tea blenders, de todo estarán aquí en Vilagarcía. O obxectivo principal desta competición é a promoción da excelencia do té. Ademais, a organización pretende que a celebración da Tea Masters Cup, que é a segunda que se celebra en España, sirva para amosar Galicia como un referente turístico e como un posible lugar de acollida da final internacional. Tamén, por suposto, o té galego, para darlle un pouco de visibilidade a nivel nacional, a xente que ven o evento e tamén os participantes. Dentro do programa da Tea Masters Cup destacan as catas abertas ao público, a gran cerimonia do té e as diferentes ponencias, conferencias cos que se pretende dar a coñecer a calidade e a variedade do té galego. É un té moi doado de beber, cunhas particularidades que o mellor solo pode obter un té que se produce en Galicia en canto a dulzor, un toque vegetal agradable, toques a guisantes, xudías, é un té moi agradable, a verdad. A competición será día 29 de xuño no Pazo de Rubiáns, en Vilagarcía. O que resulte gañador desta proba representará a España no certame internacional.